Ola, moi boas noites e benvidos a Hoxe por Ti, o programa social de Popular Televisión Galicia. Neste espazo, cada semana achegámosvos a distintas iniciativas solidarias que se desenvolven no noso entorno, analizando a actualidade social galega e coñecendo os seus axentes protagonistas. Hoxe, como sempre, falaremos de solidariedade e voluntariado, pero coñeceremos tamén un proxecto medioambiental e analizaremos unha realidade demográfica que caracteriza Galicia. Vémolo no sumario e comezamos. O Sendeiro Quinta Río Donsal é unha ruta de sendeirismo impulsada e realizada pola Asociación Castaño e Nogal. Esta entidade traballa para dinamizar o entorno natural dos Ancares, fomentar o turismo rural e preservar a natureza da zona. Entre Veciños é un programa promovido pola Federación de Asociacións Veciñais de Lugo. Con el preténdese a inserción laboral da cidadanía implicándoa na busca de emprego e a cambio poden adquirir comida na tenda solidaria. En Galicia, o 22% da poboación supera os 65 anos. Nun país cada vez máis envellecido, as persoas maiores desempeñan un importante papel e nos queremos reivindicalo a propósito do Día Mundial das Persoas Maiores celebrado o 1 de outubro. A dinamización do rural galego e a posta en valor do seu entorno son algúns dos obxectivos que busca a Asociación Castaño e Nogal. Esta realiza o seu traballo na zona dos Ancares, onde está a construir un sendeiro grazas á colaboración de voluntarios internacionais. Nos achegámonos a Becerrea para disfrutar da natureza en estado puro. Estas paisaxes naturais pertencen ao municipio de Becerrea, ubicado na montaña lucense. A flora do lugar posúe unha indubidable riqueza, mais isto non se coñecía ata que a Asociación Castaño e Nogal decidiu rescatar a zona e dar a coñecer as súas potencialidades. Así habilitou o sendeiro Quinta Río Donsal. O proxecto está promovido pola Asociación Veciñal Castaño e Nogal. O obxectivo principal do sendeiro é o acondicionamento de camiños vellos que había entre as aldeas como ruta de sendeirismo. A idea é, con este proxecto, de alguna maneira, dinamizar a zona, intentar, que a xente, é dicir, crear un foco de atracción para que a xente veña a visitar toda esta bella comarca dos Ancares, a coñeza a paisaxe, os seus valores patrimoniales, eso, fomentar o turismo. Aparte de recuperar algo que estaba perdido, pois a xente que lle gusta a naturaleza pode disfrutar dela. A prueba está en que hai xente que ven 2 e 3 veces, entonces terminan e xa acaban de facer o recorrido e xa lles gusta outra vez volver a empezar a facelo, que dalles gana de volver outro día. Eso é unha boa mostra de que isto ten algo encantador. Estas son as palabras de José, veciño da aldea de Buisán e colaborador no proxecto de recuperación natural da zona dos Ancares. Con esta iniciativa, promovida pola Asociación Castaño e Nogal, preténdese dinamizar a zona e poñer ao descuberto riquezas etnográficas ocultas, fortalecendo un lugar de progresiva despoboación que conta con condicións orográficas ideais para o turismo rural. Se deu a conocer, porque é algo que estaba totalmente desconocido, e que moita xente agora mostra interés por vir, está vindo, porque a prueba está en que hai veces que veñen se cuadra en autocar, veñen da provincia da Coruña, veñen de Vigo, veñen de Ferrol, veñen todos estes sitios. O sendeiro Quinta Río Donsal é o resultado visible deste proxecto. Trátase dunha ruta habilitada por Castaño e Nogal na que a natureza se amosa en estado puro, cunha gran masa forestal, vexetación autóctona, fermosas paisaxes, patrimonio e riquezas etnográficas dunha gran variedade. A que nos chamamos Ruta Quinta Río Donsal, chamamos así porque, vai ás beiras do río Donsal, como estades a ver, é unha ruta que ten unha longitude
de casi 16 kilómetros. Está enclavada esta ruta na comarca dos Ancares. Estamos nunha zona, nun área dentro do que é a parroquia de Quintá de Cancelada. É un área que ten unha altitude media en torno aos 500, 600, 700 metros, é dicir, é unha zona caracterizada principalmente por unha zona de bosque, de souto, inda que a ruta atravesa, pois digamos, o que son paraxes moi dispares. É precisamente un dos atractivos da ruta. No comenzo, no inicio da ruta, partimos da aldea do Couso, que é o punto máis alto da ruta, sitúase a unha altitude máis ou menos duns 900 metros. Dende ese punto o que se ten pois son unhas panorámicas sobre todo o resto do trazado, do recorrido. Pouco a pouco vamos a ir descendendo ata o tramo, ata o punto final, que é Cabana, atravesando diferentes aldeas, como son Quintá, como son Sebane, como son a aldea de Buisán. Son pequenos núcleos de población onde podemos atopar pois construcións, exemplos de arquitectura popular, outras arquitecturas, digamos, de carácter tradicional da zona, como son os hórreos, como son restos das pallozas ou algún celeiro, e tamén ao longo da ruta, entre esos puntos ou aldeas, o que atravesamos son pois toda a masa, digamos, forestal da zona, de bosque, moitas veces cerrado, outras veces un bosque un pouco máis aberto ou prado. Bueno, é precisamente o que caracteriza a ruta, non? Que é a variedade, digamos, de paisaxes que se van atravesando ao longo dela. Este proxecto de recuperación natural conta con poucos anos de vida, pois naceu no 2010 e dende entón está a colleitar grandes éxitos. Para o traballo físico de construción do sendeiro, a Asociación Castaño e Nogal decidiu contar con axuda externa, para o cal organizou campos de traballo con voluntarios internacionais. Tiña unha doble intención. A primeira delas era a de que viñeran eses rapaces a que nos botasen unha man no traballo de desbroce, de limpieza dos camiños. E outro motivo polo que viñeron os rapaces era o de cara aos medios de comunicación, pois que puxesen de algún xeito o ollo, a atención en todo o que nós intentábamos facer en este lugar. Este verán celebrouse a terceira edición destes campos de traballo, na que participaron 10 voluntarios de Asia e Europa, procedentes de países tan dispares como Rusia, Chequia, Bélxica, Italia, Francia ou Reino Unido. Veñen con ganas de traballar, porque senón non o farían. Veñen de distintos países, principalmente do estranxeiro. Traballan na medida que saben e poden, pois fan todo o posible por facer as cousas ben. Pasa que, bueno, ven algunha xente pois, que non sabe casi coller unha ferramenta, porque nunca fixeron eso, a xente que se cuadra xente con 2 ou 3 carreiras e que nunca traballou no campo. Pero unha das cousas que máis enriquecen esta iniciativa é o contacto desa xente cos veciños do lugar, que xunto aos membros da asociación e diversos cooperantes emborcáronse unha vez máis neste proxecto tan singular. Eu fixen o que pude, en principio parecía algo que ignoraba tamén, non? Aquí gracias ao presidente, que foi o impulsor importante de todo isto, porque viviu aquí de joven, logo foi a Coruña e reconocía, sabía o valor que tiña isto, que estaba perdido. En 15 días de traballo e convivencia, os voluntarios que participan nos campos de traballo non só colaboran na dinamización do rural galego, senón que conviven cos veciños e aprenden con eles a elaborar produtos propios da zona como pan artesán, empanadas, doces, tortilla ou asado. Especial, sí. Ademais, acóllenos moi ben, e o mesmo que eles acollen a xente de aquí. Vamos, eu penso que eles marchan contentos
incluso algúns choran, esas cousas. O proxecto de recuperación natural de Castaño e Nogal xa se converteu nun referente en canto ao compromiso social e o altruísmo por parte dunha asociación privada. Os impulsores do proxecto están orgullosos co que se ten feito en canto á dinamización dunha zona envellecida e o favorecemento do turismo rural, e por iso seguirán a traballar na recuperación da riqueza natural galega. A sede da Federación de Asociacións Veciñais de Lugo está a acoller unha tenda ben peculiar. Trátase dun espazo no que as persoas con menos recursos poden adquirir comida sen dar diñeiro a cambio, ofrecendo simplemente o seu tempo para prestar algún servizo que precisen outros cidadáns. Así se desenvolve o programa Entre Veciños. Imagina unha tenda na que se poden adquirir produtos sen empregar diñeiro, canxeando simplemente os seus alimentos por tempo ou por servizos. Isto é o que se fai na tenda solidaria que ten a Confederación Galega de Veciños en Lugo, un servizo solidario que forma parte do programa Entre Veciños dirixido a familias que precisan axuda urxente. Entre Veciños é unha iniciativa que sale a nivel de España, da CEA, que lle concede a varias regións, neste caso a Galicia, e neste caso, digamos, de rebote, caeu en Lugo, ao estar ahora a presidencia de COGAB en Lugo. É unha iniciativa que trátase de exención de persoas que estén en riesgo de exclusión social. É dicir, que estén sin traballo, sin vivienda, entón axúdaselles a enfocar, cando veñen a unha ciudad, como se teñen que empezar a mover, empadronarse, buscar traballo, vivienda, e de rebote tamén, pois claro, se teñen unha necesidade de alimentos, pois tamén por eso estamos aquí digamos, o programa enfocado na tienda solidaria. O programa Entre Veciños, levado a cabo pola Federación de Asociacións Veciñais de Lugo, pretende facilitar a busca de traballo ás persoas que o precisan. Para iso, a Federación ofrécelles diversos recursos útiles e, en función do interese amosado na busca de emprego, as persoas sen recursos reciben vales para acudir á tenda solidaria. A misión fundamental é para darlles aquí alimentos e que se lles vexe interés en que queren estas persoas que non teñen recursos, pero que buscan a maneira de traballar. Entón, onde temos a oficina da Federación e da COGAB, temos ali unhas persoas, funcionarios, digamos, de oficina, que lles enseñan a saber preparar currículos, a andar no ordenador, buscando tamén traballo por internet. Entón, en función ao que van por ali, o interés que teñen, vanselle dando uns vales, e eses vales os canjean aquí por alimentos. Normalmente vienen individualmente, vienen con su cheque, se les dice que busquen porque cada cosa tiene su precio, más o menos, y ellos van cogiendo hasta que lleguen al nivel del dinero que trae el cheque. Y cuando cumplen eso, pues se lo llevan y nosotros dejamos el registro en un libro que tenemos ahí. Hai casas comerciales que nos están donando alimentos e queren quedar no anonimato. E pois temos tamén en supermercados aquí da capital unhas caixas que ali a xente vai aportando o seu quilo de alimentos. E despois temos donacións de empresas que tamén nos dan donacións económicas que se lles pasa a eles a factura para que eles o justifiquen, pero son empresas anónimas que nos están surtindo. A Federación de Asociacións Veciñais de Lugo, coordinadora desta tenda, é unha entidade que aglutina as diversas asociacións de veciños da provincia. Estas agrupacións traballan na busca de solucións aos problemas que lle xorden os cidadáns, defendendo os seus intereses e axudando os colectivos máis vulnerables. A Federación ten como si unha axuda general a todos os veciños e a todos as poblacións. Nós podíamos falar de moitas cousas que podíamos, por exemplo,
Ahora que estamos con este evento que é entre veciños, isto é unha das cousas, que todas as persoas que necesitan algo, que sea calquer reivindicación que haxa que facerlles, acuden á Federación e nos, por todos os medios que temos, pois tratamos de solucionar problemas de todas aquelas persoas que se encontren necesitadas no que señan. Nos temos moitos casos para reivindicar, por exemplo, o día 25 temos unha reunión aquí no Ponte de Paradai, porque as obras están paradas. Fallou-nos o conselleiro de que nos prometeu que iban a estar terminadas estas obras no ano pasado e non están. Vamos a xuntar 2.000 personas para reivindicar os nosos dereitos e poñernos a traballar, se é posible. Nos, por exemplo, temos a Operación Kilo, que en Navidades facemos, que igual son 2.500 familias, non persoas, as cuales se lles vai dar un cesto de comida e roupa, inclusive, para aquelas máis necesitadas. A interacción entre veciños e a prestación de servizos os uns aos outros son os principios que basean o funcionamento das asociacións veciñais. Grazas á acción voluntaria de moitos deles, pódense realizar servizos como a tenda solidaria, que está atendida por Hortensia e outras 2 compañeiras. Aquí estamos como voluntarias 3 personas, 2 amigas mías y yo. Nuestro trabajo es abrir la tienda los martes y los viernes, de 5 a 7 de la tarde, y atender a todas las personas que vengan aquí a comprar. Para eso tienen que traer el vale y con eso pueden comprar aquí. Nosotros lo anotamos en un libro, llevamos un registro y ponemos lo que se llevan y tal. Para pasar el tiempo, aparte, hacemos manualidades, porque pasamos el tiempo. Parece ser que se tiene pensado hacer una primera muestra de artesanía y expondremos los trabajos artesanos que tenemos. A filosofía desta tenda non é dar por dar sen entregar nada a cambio, senón que se promove que o que carece dunha cousa como comida poida recibila a cambio de algo que outra persoa necesita, como tempo. Así, a dedicación do tempo libre axuda aos veciños e o prezo que pagan estas persoas a cambio dos alimentos da tenda solidaria. O fundamental é enfocarlles a que busquen traballo. Aquí non damos por dar. Eles teñen que aportar unha colaboración, axudar a outros veciños que, por exemplo, unha persona está sola, non ten familia, ten que estar alguén na residencia atendendo unhas horas, pois estas persoas teñen que ir a colaborar ali. Enténdese que se están sin traballo, están sin facer nada, o que teñen é tempo. É dicir, nos estamos axudando e eles teñen que axudar a outros veciños que precisen a veces esa compañía, quedar unha tarde cunha persona maior que igual a familia ese día ten que facer un desplazamiento, asistir a algún tipo de actos, para que esa persona non este sola, necesita 2-3 horas que acompañen esa persona maior. O programa trátase deso, de que esta xente que ten tempo, convirta en este tipo de acompañamientos e nos tratamos, despois de axudarlle, a que busque traballo. A cidade lucense é, xunto con Zaragoza, Santander e Valladolid, unha das primeiras urbes españolas en contar cun proxecto desta natureza. Todos os martes e venres de 5 a 6 da tarde, a nave que ten a Federación no Parque da Milagrosa abre as súas portas ás persoas que posúen vales para a tenda. Así se consegue que a interacción entre os veciños e o interese na busca de emprego sexan o motor dunha comunidade que loita por mellorar a situación dos seus cidadáns. O pasado luns 1 de outubro celebrouse o Día Mundial das Persoas Maiores. Cada ano aproveitase esta data para reivindicar os dereitos deste colectivo e promover un envellecemento activo. Nos faremos un percorrido pola situación de Galicia, unha comunidade cada vez máis envellecida. Unha
Unha revolución endémica está a ocorrer en todo o mundo. Actualmente hai arredor de 600 millóns de persoas de 60 anos e máis. E se estima que esta cifra se duplicará cara ao ano 2025 e que chegará a case 2.000 millóns cara ao ano 2050. O pasado luns 1 de outubro celebrouse o Día Internacional das Persoas Maiores, declarado en 1999 pola Organización das Nacións Unidas. O lema entón fora cara a unha sociedade para todas as idades, e dende entón xa son varios os avances logrados en materia de dereitos para a terceira idade. O noso mundo envellece rapidamente e as persoas maiores desempeñan un papel cada vez máis importante. O traballo voluntario, a transmisión de experiencia e coñecementos, o cuidado das familias e unha crecente participación na forza laboral remunerada son algunhas das contribucións que achega este colectivo. En España, o cuidado de persoas dependentes e enfermas de todas as idades é levado a cabo na súa maioría por persoas maiores, especialmente por mulleres. Isto é unha mostra de que coa idade non teñen por que diminuir as capacidades dunha persoa, sempre e cando esta se manteña activa e potencie as súas habilidades. A experiencia clínica corrobora que o deterioro das capacidades mentais das persoas maiores non só aumenta polo deterioro natural do cerebro, senón tamén pola apatía funcional e pola ausencia continuada de actividade mental e física. Por iso está probado que os obradoiros para os maiores son un método sinxelo e eficaz para levar mellor a vellez. En Galicia, o 22% da poboación supera os 65 anos. Dentro destes, un 28% son dependentes en algún grao, é dicir, teñen dificultades para desenvolver algunha actividade corrente da vida diaria. Isto implica que precisen de algún xeito un coidado ou unha atención máis específicas, converténdose así en persoas dependentes. O envellecemento endémico de Galicia é unha das principais causas de dependencia na nosa comunidade. Sen embargo, esta sería menor de promoverse un envellecemento activo, no que os maiores continuaran a facer actividades específicas para conservar o ritmo, a afectividade e a imitación. Ademais da promoción do envellecemento activo, no Día Internacional das Persoas Maiores se loita tamén por eliminar os prexuizos que hai cara a este colectivo. O chamado edadismo designa a violación de dereitos por prexuizo e a discriminación por idade, cando en realidade os maiores están suxeitos aos mesmos dereitos que o resto da poboación. Aproveitando o Día Internacional das Persoas Maiores, é xusto reivindicar os dereitos e potencialidades coas que conta este colectivo. O favorecemento dun envellecemento saudable e o aproveitamento das contribucións que nos fan as persoas maiores son cuestións polas que debemos seguir loitando. E ata aquí todo por hoxe. Recordade que se queredes poñervos en contacto connosco, podes escribirnos ao noso enderezo electrónico hoxeporti@populartv.net. Se queres saber que lugares estamos a visitar e recordar bellas reportaxes do programa, podes atoparnos en Facebook. E se o que buscas son novos programas cos que entreterte, visita a web da Cadea e poderás coñecer o resto da programación. A semana que ven aquí estaremos de novo para amosarvos máis iniciativas sociais. Coñeceremos, por exemplo, un tipo de teatro que se escapa do convencional, pois está adaptado para persoas con discapacidade e fomenta a interacción con este colectivo.
Se queres saber máis, podes atoparnos o próximo mércores ás 10 da noite en Popular Televisión Galicia. Hoxe por ti.